A Xunta de Galicia presentará nos vindeiros días as directrices enerxéticas 2018-2020 que pasan por reducir o consumo enerxético nun 4%. Así o anunciou o conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, nunha xornada celebrada en Lugo este luns no Día Mundial da Eficiencia Enerxética. En as directrices enerxéticas se contemplan plans para poder desenvolver un aforro enerxético do 4% que suporá un aforro de 150 millóns anuais do ano 2018 ao ano 2020. Vai a supor un esforzo, un cambio de cultura, con novas iniciativas, xa digo, orientadas aos cidadáns, ás empresas e tamén ás propias administracións públicas, neste caso a Xunta de Galicia e os propios concellos. Conde apuntou que o Goberno autonómico seguirá apostando pola biomasa e polos sectores eólico e hidráulico. O desenvolvemento da lei de implantación empresarial vai a permitir o desenvolvemento do sector eólico. Neste momento xa temos 21 parques declarados de especial interese, 21 parques que serán 21 oportunidades para desenvolver máis de 500 megavatios en Galicia, con investimento de 543 millóns de euros e unha creación de 7.000 empregos no conxunto de Galicia. A provincia de Lugo liderará este desenvolvemento eólico coa implantación de 15 dos 21 parques declarados de especial interese. Deses 21 parques eólicos, o 75% dos megavatios, preto de 400 megavatios, terán sede en Lugo, se van a desenvolver en Lugo con investimento de máis de 400 millóns de euros. É unha oportunidade para Lugo para crear 5.000 empregos e, sobre todo, para que Lugo sexa teña o liderado no sector eólico en Galicia, que, polo tanto, Lugo teña un protagonismo nese desenvolvemento dunha economía máis verde e dunha economía máis sostible. Nesta xornada polo Día Mundial da Eficiencia Enerxética, subliñouse a importancia de Galicia na produción de enerxía eólica. Recordemos que no es una región especialmente grande, una comunidad especialmente grande, y sin embargo se encuentra en el tercer puesto absoluto de producción de energía eléctrica con energía eólica, estamos hablando. El 65% de la generación de energía eléctrica de la comunidad gallega es con energías renovables, es decir, de toda la producción de energía de la comunidad, el 65% es con renovables. Y además la cobertura de consumo en esta comunidad, el 42% del consumo de los consumidores gallegos, tanto industriales como terciarios como domésticos, es cubierta por energías renovables. Para Olivas, o gran reto pasa pola almacenaxe da enerxía. Las energías renovables son energías intermitentes, es decir, producen cuando tenemos recurso. ¿Qué pasa? Que si fuéramos capaces de almacenar de una forma económica energía, podríamos generar más energía de la necesaria en un momento determinado, almacenarla y poderla consumir en momentos en los cuales no tenemos recurso eólico, o recurso mini hidráulico o fotovoltaico. Esta aposta polas renovables e pola reducción do consumo enerxético pasa por facer un uso racional da enerxía para, en último termo, frear o cambio climático.